Bueno, boa tarde. Para apoiar, rematar esta inauguración da exposición de Mais Nunca Máis, na que sí que me gustaría solicitarvos a todas e todos, bueno, por parte polo menos da Radio Bulguina, unhas mínimas disculpas porque algún tema tecnolóxico non fomos quen hoxe de por un fallo que houve de amañar a nivel de son. Tiña que haber un contraste, digamos, que as declaracións, os digo así de claro, as declaracións dos políticos, do poder naquel momento no noso país con respecto da resposta cidadá que houve, que está representada polas fotografías e polos audiovisuais, pero bueno, mañámoslo xa así un pouco devagar, non? Para rematar, repito, a tarde de hoxe aquí temos pensada esta palestra a que convidamos e falábamos hai un par de horas a 4 persoas as que non sería necesario presentar, pero a mí me parece que é todo o contrario, penso que hai persoas as que sí que é necesario que se debe presentar polo papel en particular que cumpriron nun momento determinado, que foi cando o fundamento do Prestige, non? 4 persoas que deron a cara, foron personaxes públicos, digamos, naquel momento representando todo un país en diversos momentos, portavoces da plataforma Nunca Máis, ou de Burla Negra tamén, ou traballando a partir dos seus coñecimentos como capitán da Marina Mercante, como é o caso de Felipe Luzán, apoiando tamén a plataforma Nunca Máis. Temos con nos a Manolo Rivas, Uxía Senlle, Felipe Luzán e Suso de Toro. E eu xa acabo de decir que intenten que disfrutemos co que nos conten a partir da memoria de Nunca Máis e a mellor tamén de como ven eles a situación actual con respecto a ese tipo de problemáticas de desastres e de como os podría asumir un determinado goberno como que temos agora, pero que tamén nos permitan, que pode ser interesante a mellor que esta palestra que esa de todos e de todas e que podamos despois a mellor intervir tamén nos. Moitas gracias por estar aquí con nos. A vos. Comeza o auto. Podes falar de pé, non? Como todo máis claro. Bueno, boa tarde. 1, 2, 3, probando. Non temos... Ese para a cámara. Vale, moi ben, mellor. Unha Parecías un cousa que non cantante conseguimos xa. superar é arranxar a megafonía. É de broma. Ainda que nunca máis funcionou bastante ben a megafonía, hai que decirlo, non? Había músicos. Sí, había músicos, había tal. É de plástico, de propaganda. É de broma. Ben, pois outra vez moitísimas grazas, non, por esta campaña, por esta iniciativa. Gústame moito o título de Mais Nunca Máis, non? Lémbrame de entrada, pois pensaba nunha frase de Max Frisch, o escritor suizo, un tipo moi comprometido, alternativo, e que ele decía: democracia significa máis democracia. É dicir, máis nunca máis, democracia é máis democracia, non? Penso que nestes tempos tamén está ben decido, non? E nós daquela penso que o exercemos. Hai un análise da Comisión Trilateral no ano 1975 en que convocan, despois de todo o vendaval que foi o ano 68, 1968, que foi unha especie de revolución mundial, seguimos polo miúdo, veremos como en todas as partes do mundo efectivamente houbo esa vontade alternativa, esa vontade utópica, non? E o ditame que fixo esa Comisión Trilateral a que acudiron expertos, todos os do Fondo Monetario Internacional, Banco Mundial, xa vos podedes imaginar, xente tamén poderosa, catedráticos do establishment, intelectuais tamén, e chegaron a unha conclusión de que realmente o problema do 68, para eles era un problema, é que se dera un exceso de democracia. Entón, eu cando vin o informe ese, pensei, xa sei o que é democracia. Democracia é exceso de democracia, non? É cando hai realmente democracia, non? E vemos como, efectivamente, na atmosfera, no medio ambiente no que estamos, estáse dando ese continuo bombardeo de que hai un exceso de democracia.
xeración, non? Onde cada vez menos, xa non o poden decir, pero bueno, estamos nesa tesitura. Ben, sei que temos o tempo que temos tasado, entón eu quería poner como 3 epígrafos. Un, memoria, isto que estamos a facer aquí en memoria, pero nunca máis tamén foi memoria. O levedo, o que fixo levedar nunca máis, é esa memoria que se unida á imaginación, como ocorre por outra parte, por exemplo, na literatura e nas artes, pois fixo crear o que se creou, que foi, efectivamente, como se dixo aquí, un pobo que se levanta do chan, un pobo que se ergue. Pero esa memoria, eu penso que hai un problema aquí coa historia, temos un problema coa historia, é que compre unha revolución óptica, porque o problema histórico que temos é que é unha historia de derrotas, sempre nos contamos unha historia de derrotas, ben é certo que hai moitas derrotas, non? Pero tamén é certo que a historia de Galicia está feita de chanzos, de revolucións, mesmo movimentos pioneiros, non? Falaba antes do 68, como sabedes, na Universidade Galega o 68 foi en febreiro e non en maio, non? Ben, entón, nesa memoria, en tronco directamente con Nunca Máis, aí estaba presente, en Galicia non hai unha central nuclear, cando xa estaba aprobada no Boletín Oficial do Estado, non é que estivera prevista, estaba aprobada no Boletín Oficial do Estado en tempos de Suárez, e non hai unha central nuclear en Sobo. E non a hai polos miles de persoas que foron ata aquel punto e que constantemente se movilizaron para impedir iso. En Galicia temos unha celulosa que desgraciadamente escarallou, estragou unha ría, está facendo un dano tremendo e ademais crea este réxime totalitario do eucalipto, non? Que estamos vivindo no Monte Galego. Pero tamén é certo que houve intento de en cada ría poner unha celulosa. E iso foron tanteando, ademais. En cada ría levantouse a xente, moveuse, cando puxeron a de Pontevedra utilizaron o exército, non? Falamos de anos anteriores. Ben, podemos falar do outro feito importantísimo, penso, como o da movilización contra os residuos radiactivos, porque era algo moi grave. Mesmo agora habería que, digamos, facer un seguimento realmente dese asunto responsable, non? Por parte, además de todos os países europeos, que tiñan o cemiterio radiactivo, como sabedes, a unhas 300 millas de Fisterra. E foi unha movilización que ten de xeito simbólico, digamos, a rinca cun barquiño, surelo, un palangreiro de madeira, e que consegue prácticamente sin ningún medio tecnolóxico como os que hoxe podería utilizar, pero consegue chegar ali ao lugar no intre en que hai dous grandes cargueiros belgas depositando, ciscando os barriles de tal. Ben, houve unha movilización na que participou moitísima xente, miles e miles de persoas en Galicia, por iso é necesaria esa revolución óptica, mesmo que se manifestou, xente que se manifestou en Alemania, que cortou os camiños de ferro, que se manifestou en Inglaterra fronte ás institucións, a Organización Marítima Internacional, e no ano 85 conséguese a paralización, grazas a esta movilización que foi, dende logo, apoiada, había un internacionalismo, non? Que é outra cousa que votamos de menos. Había un internacionalismo e consegueuse primeiro unha moratoria e finalmente a suspensión de todos os cemiterios radiactivos no mundo, había 80. Estamos a falar, se o pensamos nos tempos de hoxe, que disparate non podía ver na cabeza desta xente que enchía o mar de residuos radiactivos. Ben, esa era a memoria, hai máis cousas, máis vitorias, non? Pero deixámonos para despois, algunhas vitorias máis tamén. Pero está esa memoria que fai levedar. E hai outra cuestión que fai levedar, outra cuestión fundamental, que justamente das que votamos de menos. A memoria estámola cultivando, hai que constantemente. E é mellor sempre un exceso de memoria, non fronte os que din, tal, que andades aí, tal. É mellor sempre un exceso de memoria que unha falta de memoria, non? E, desde logo, hai unha contramemoria tamén, que nos intenta desmemoriar, non? Entón, a outra palabra é unión. E iso é o que explica a clave do que pasou con Nunca Máis, non? Unha das claves, non? Para mí son esas as tres, citei memoria, unión, e falta outra. Pero a unión foi unha unión, ademais, que respondía tamén a unha tradición de mancomún, unha tradición de axuda mutua, unha tradición, por exemplo, en Coruña, que desenvolveu todo o movimento libertario, non? Dunha forma extraordinaria que quedou. Esas cousas, como di Benjamin, sempre hai un acordo secreto entre xeracións, non? Pensan que desapareceu ese fío e non desapareceu. Está aí no corazón da xente, non? E iso, esa unión tamén
funcionou esa unión porque se sabía que non era unha unión táctica, é dicir, que había, e aí tamén esa combinación que ás veces de xeito bromístico utilizábamos nas asambleas universitarias cando falábamos da unión das forzas do traballo e da cultura, que parecía que era un pouco, chegaba un momento que parecía un chiste, ou a xente que tomaba o pelo, onde están os do traballo, onde están os da cultura, onde tal, sempre faltaba un dos dous, e aquí estaba a xente, a xente viña con unha mangueira e non se te preguntaba ti que traes a mangueira, de que partido és, de onde ves, que currículum tes, había esa dimensión, esa confianza mutua, confianza básica que fai posible un movimento deste tipo e con esas dimensións, porque estamos a falar dunha, de todas as manifestacións que están aí citadas e despois podemos comentar cada unha delas, pero estamos a falar dun movimento, digamos que non é dun día, que é continuo, e esa unión para min a clave é que non hai siglitis. Por suposto hai 300, unha lista impresionante de xente, de asociacións de todo tipo, de sindicatos, de tal, que se sumou, que participou, pero a máis é que a xente sentíase que non estaba participando nunha operación de dominación, de ocupación do poder. De feito, foron moitos os ganchos que nos lanzaban para dicir, e por que non vos presentades as eleccións? E por que tal? E a xente de nós que nos, digamos, que nos botaron anzol para ir en lista, todo eso. Entón, cando foi moi importante que a xente comprobara, que vira, que non había esa intención de manipulación para, digamos, poñerse nunha cadeira, para ocupar unha poltrona. Penso que era un factor importante. Ben, desde logo da unión se explica con moitas máis cousas, pero este tema está aí. E por último, a outra cuestión para min é a palabra. É dicir, fronte ao discurso retórico, non é o mismo pedir a dimisión, todos os días pedimos dimisións. Por que non dimito este? Carallo, xa vai sendo hora de dimitir o outro. Pero é diferente que digas Delta, India, Mike, India, tal, que digas co linguaxe, co código internacional do mar, que pides esa dimisión. Estás pasando do abstracto ao concreto, estás reificando, creando un encantamento, a través das palabras, a través das iconas que se convirten tamén en signos, porque aquí falaron os paraugas o primeiro día. Os paraugas, que sempre era para agocharnos e para taparnos, foron para descubrirse ese día. Despois copiáronos en Hong Kong, pero ese paraugas transformouse, era algo para voar, era unha expresión de liberdade. A gaita, o Fraga encherase de gaiteiros para as súas tomas de posesión, apropiárase da gaita, el levaba 300 gaiteiros, e nós juntamos 15.000 gaiteiros. Toma, gaiteiros. E as buguinas, que eran para chamarse na brete, na néboa, transformáronse outra vez nunha especie de esa sí que é unha ferramenta futurista, a buguina, moito mellor que o móvil. E podemos ir repasando as maletas, non como a maleta, ese símbolo tal. Entón, para min é fundamental a comunicación. Como se comunicou? Como non se utilizou unha retórica, digamos, convencional, tópica, e iso explica situacións como ver todo un estadio onde se xoga aquí en Riazor o Celta e o Deportivo, en vez de tirarse pedras, pónense a berrar todos nunca máis, todas, Eu penso que ten moitísimo que ver con esa combinación de memoria, unión e palabra. Nunca máis. Moitísimas grazas, Manolo, por traernos esas lembranzas e a toda a organización por reunir todo este arquivo que era un soño para moita da xente que tamén estivemos aí. Pensábamos, e onde estará todo ese material realmente, porque foi un traballo inxente de moitas persoas anónimas que reuniron este material e da difusora que no seu momento recopilou
bueno, non somente pues as bandeiras, toda esa iconografía, senón o que a xente ia construindo coas súas mans, que era alucinante, cada quen facía e tiña o seu xeito de demostrar o desacordo, a indignación naquel momento, non? Aquela marea cívica para min foi fundamental, efectivamente, na unión residía o acerto, non? De xuntar distintas sensibilidades e quen estivemos un pouco como voceiros, pois éramos xente que pois das artes, non? Que tiña un xeito de comunicar pois moito máis visceral, seguramente, máis emocional e menos técnico, aínda que tamén nos tocou aprender determinadas cousas, non? Para poder enfrontarse pois ás entrevistas. Estou falando desde a experiencia máis persoal, non? E aquí teño que citar necesariamente tamén a moitos xornalistas, freelancers, que estiveron traballando moitísimo, axudándonos a contar o que estaba a pasar. Porque, efectivamente, os medios de comunicación ocultaban a verdade, a Marea Negra era un concepto que na televisión pública non se podía nomear e entón a única maneira de traspasar esa barreira e ese muro de comunicación foi pois contando isto pois lembro de viaxar moitísimo a moitísimos lugares, crear debates, sentarse en mesas como esta e foron momentos nos que realmente creo que houve un antes e un despois, polo menos eu sentino así, non? E enriba da catástrofe e da situación tremenda no ecolóxico, no social, eu iba moito pola illa de Arousa e ali vin a desesperación dos mariñeiros collendo o chapapote coas mans, pero para contar iso bueno, tiñamos que sair ás rúas, ademais das manifestacións que foron todas elas en moitos casos tamén provocadas por moita xente das artes, Pepe, das cruces, das maletas, falamos toda a creatividade, toda a enerxía e toda a forza posta ao servizo de Nunca Máis e desta marea cívica, non? Eu creo que foi fundamental sentirse parte de algo tan grande, tan decisivo na historia deste país, non? Por iso é necesario contalo, é necesario que as novas xeracións tamén o coñezan, que eu creo que debería ser materia obrigatoria na escola, non? Saber como unha movilización cívica pode mudar o rumbo da historia tamén, pode transformar e algo que ademais é necesario saber agora. Sabémolo coas manifestacións feministas nos últimos tempos, sabemos que en fin, o acontecer do 15M que antes falábamos, hai unha serie de cousas que só se logran con esta organización cívica. En fin, foi un momento para min tamén de moitos medos, non? Porque a maquinaria do poder é terrorífica, entón eu sempre digo que me vanaglorio un pouco tamén de ter dúas portadas de La Razón, porque era terrible, iban a por ti realmente, non? Iso era así. Entón sentir que ti eras parte dun colectivo moi forte, que realmente era apenas unha cara visible e bueno, pero había detrás pues toda esa forza, toda esa enerxía, toda esa unión e tamén a convicción de que o goberno nos desamparou absolutamente, non había medios, non había absolutamente nada e sobre todo non había comunicación, non había xeito de saber que o que estaba
acontecer. Por iso contamos o mellor que poidemos. Alguna vez nos tocou incluso ir ao Parlamento Europeo e entrevistarnos, Suso contará despois, cos eurodiputados contándolle o que estaba a pasar e como as leis poderían ser modificadas. E entón obrigómonos un pouco a saber de todo, a entender un pouco que o poder está en nós, xa dicía o Seca Afonso, o povo que máis ordena, e aínda que soe moi utópico e moi inxenuo, a estas alturas creo que a única opción e a única maneira de frear o que nos ven, esta vaga mundial de ultradereita, etcétera, non? Pois iso, estar xuntiños como estos niños, dicía Manolo, que nos inspirou tanto e nos pareceu que as súas palabras sempre partían do corazón, era distinto ao que podría calquera representante político contar a xente. Por iso había tamén a sensación de estar creando algo grande, non? Eu lembro na parte musical tamén pois aquel manifesto contra o silencio e un concerto expansivo que se celebrou en todas as salas de Galicia ao mesma hora e en distintos lugares. Nos organizamos, eu creo que fixermos como unha especie de como se di cando deixas de traballar, un ano sabático ou máis, creo que un ano e medio máis ou menos, onde só nos reuníamos alrededor dunha mesa, tanto na comisión xestora como despois, xa nos cafés e nos bares. Aquilo non paraba, era un continuo estar parindo ideas ou organizando a manifestación de Madrid, que moitas veces as organizacións tiñan como máis medos, non? Pero que era imparable. E realmente, se non fose tamén por esa forza da cidadanía en pé, pois seguramente o mellor non estaríamos ni en Madrid manifestándonos, porque había a sensación de bueno, a ver que pasa e se fracasamos. Eu creo que non estaba na nosa mente iso en absoluto. E así foi. Eu digo, mirando cara ao futuro, que creo que vivimos unha das etapas máis emocionantes e que nos podemos sentir máis orgullosos en xeral, que a xente percibiu que iso que estaba contando a tele non era verdade e que nós realmente estábamos vendo cos nosos propios ollos o que acontecía. Iso é un cambio drástico e enorme na percepción que pode ter a xente do poder e tamén dos medios de comunicación ao servizo do poder. Por lo tanto, viva nunca máis e a burla negra. Boa tarde a todos e a todas e grazas por vir a esta magnífica presentación. Bueno, eu estou nunha mesa que parece que desentona un pouco, non? Porque seguramente pois o 90% das persoas que estades aquí pois nin me coñecedes, nin oíchedes oír de min. Vamos a ver, porque, pero bueno, vou a dicir porque estou aquí, en certo modo. Eu fui o perito de Nunca Máis. O sea, o primeiro informe que se presentou no xulgado de Corcubión foi presentado pola plataforma Nunca Máis e o fixen eu, pois, porque o equipo xurídico Trepat, Miguel Ángel e Alejandro, apoiados por outras persoas, pois me chamaron para, despois de salir na prensa e facer algúns manifestos por aí e tal, pois me chamaron a ver se podía facer ese informe. Os 2 días de presentar ese informe, pois sale un artigo na Voz, creo que era sábado ou domingo, el informe Louzán. Era un artigo de Martínez Buján, creo que se chama, un penalista, que viña escribindo pois moitos artigos na prensa sobre as cuestións penais do Prestige, non?
E logo no 2008, isto foi no 2003, cando facemos o primeiro informe, no 2008 xa se fai un informe máis amplo que todo este tocho, está a doble páxina, son casi 120 páxinas máis ou menos. E bueno, e me tocou pois estar no xuizo e tamén teño que decir que fun o perito que máis tempo estivo declarando. Me tiveron 3 días en marzo de 2013. Por qué? Pois, evidentemente, era o perito contra o que iban todos, non? A Abogacía do Estado, a Fiscalía, algún abogado dos mariscadores, o abogado da Xunta, a abogada de López Sor, etc. Non? Polo tanto, o último día tiven que estar desde as 10 da mañán hasta as 4:30 da tarde para acabar xa dunha vez, porque levaba 3 días declarando no xuizo. Tamén teño que decir, bueno, en este caso, eu creo que non está aquí o equipo xurídico, eu creo que se lle debía de agradecer moito porque Pedro Trepá, Miguel Ángel e Alejandro estiveron aí un ano aguantando o xuizo, o sea, facendo un gran traballo. O xuizo non houbera sido diferente se nunca máis non está no xuizo. Polo tanto, eu creo que ese recoñecemento pola miña parte. Nos resistimos, como diría pois o poema de Manuel Antonio, non? Como era... Fomos ficando sós, o mar, o barco e máis nós. O sea, fomos resistindo hasta ese final. Por que me mobilicei eu? Eu acababa de entrar en náutica, era o segundo ano que estaba en náutica e viña de estar de capitán en petroleros. O sea, eu estive en 20 anos en petroleros, entre primeiro oficial e capitán. E claro, aquel 13 de novembro, pois todavía non sabíamos nada. Pero o 14 de novembro, pois vemos que as condicións xa estaban bastante calmas, cando consiguen dar ese remolque e afastan o barco cara a un rumbo noroeste, o peor rumbo que se podía tomar, porque si se quería facer unha operación de alixeramento, o sea, con outro barco quitarlle a carga, pois evidentemente en augas bravas non se pode facer, hai que levar o barco a augas abrigadas. Por eso, nunca máis, eu, pois, fun o primeiro que dixen, a mellor maneira de salvar o barco era levar o barco ao abrigo do Cabo Fisterra, a playa de Langosteira. Primeiro, porque se desandaría o camiño xa andado na deriva cara ao norte, cara a Touriñán, polo tanto, a zona contaminada sería a mesma. Por experiencia de accidentes anteriores con fuel, o fuel é un produto moi persistente. Polo tanto, en canto está na agua, non apenas se evapora, ao contrario, se emulsiona, colle agua e incluso pode, a veces, flotar pois baixo a agua, dependendo da densidade, da temperatura, ou se colle area, algas e demais, se afunde. De feito, se afundiu parte do fuel aos fondos mariños, non? As condicións do 14 eran estupendas para... facer unha operación de lixeramento na zona era imposible porque o barco estaba moi calao. En Fisterra xa se fixo máis veces. Eu ainda lembro de rapaz o Andros Fortune, un barco canadiense, 1961, que despois dunha colisión se levou ali, se varou na playa e se lle fixo unha operación de trasiego da carga a outro barco. Se fixo tamén con outro barco español, non me lembro agora do nombre, un barco español que con moito máis dano no costado, 50 metros de chapa perdidos, tamén entrou a Fisterra, ali ao abrigo, solucionaron o problema ca chapa, cortaron as que estaban colgando e veu a descargar a terminal de Coruña e logo fui xa de Coruña, pois fui á terminal de Ferrol. Por que se afastou o barco cara ao noroeste? Vamos, aí eu creo que algúns técnicos se equivocaron. Non falo nos mariños, senón en cuestión, o fuel tiña un punto de fluidez de 6 grados centígrados. Alguén confundiu o punto de fluidez, o sea, o punto o que non se pode bombear xa,
co punto de conxelación. De aí a famosa frase pois, de Arsenio de Fernández de Mesa, dicir, o destino do fuel é conxelarse nos fondos mariños. Por que? Porque se se afundiu o barco a 3.000 metros de profundidade, a temperatura da auga era 3 ou 4 graus, pois ten 6 graus de punto de conxelación, se vai a conxelar e queda como un ladrillo. Un gran erro, porque por moito que se conxelara, a densidade era menor que a de auga, polo tanto, saldría para arriba. Por que se sacou o pouco fuel que se sacou do precio? Pois porque tiña flotabilidade, todavía conservaba a temperatura, tiña menor densidade e viña solo para arriba. Non? E por que, vamos a ver, a min o que máis me alterou é como se detén o capitán o 15 de novembro. O sea, como se monta esa operación, a Guardia Civil esperando no aeroporto, con fotógrafos e demais, en contra do dereito internacional. A Lei das Nacións Unidas sobre o dereito do mar, despois dun accidente non se pode deter unha persoa, sobre todo cando leva 2-3 días pois tratando de salvar o barco. Hai que metelo nun hotel, con todas as garantías, e non telo no cartel da Guardia Civil, pois declarando toda a noite. Eso foi inviable. O sea, era algo que non se pode permitir, non? Logo, pois, nas preguntas podo contestar o que irades, pero vamos, no xuizo, por exemplo, falaban de 20.000 toneladas que había vertido nos primeiros momentos. Eso é mentira. O sea, no primeiro momento, a ITOF, o organismo internacional que loita contra a contaminación, os maiores coñecedores da contaminación mariña, estimaron que nas primeiras horas o barco había perdido de 1.500 a 2.000 toneladas. Por que negan que hai marea negra? O sea, se houbera vertido nos primeiros momentos, como manifestan no xuizo, 20.000 toneladas, é que había unha marea negra inminente. 20.000 toneladas non é calquer cousa. O sea, que se contradicen. Primeiro, non hai contaminación, isto aquí non pasa nada, pero logo, cando xa se ven que non saben por onde salir, pois hai unha contaminación impresionante, non? E pois nada máis, de momento. Bueno, teño que dicir, eu fun como perito, aparte de perito, pois fun a Bruxelas, con Nunca Máis, o Parlamento, con a Comisión Mare, viña Pepe Galán, tamén, dos que coñezan que estamos aquí. Tocoume ir ao Parlamento de Galicia e tamén me tocou ir ao Parlamento de Madrid como experto en seguridade marítima, teóricamente. Bueno, pois nada máis e grazas. Ben, boa tarde, boa noite. Se consigo falar hoxe disto sen emocionarme, será a primeira vez que o faga, non sei. O Prestige e Nunca Máis crearon unha crise existencial da nación galega, do país galego absoluto. E iso foi unha crise que se viviu comunitariamente e tamén dentro de cada un de nós. O gran alimento foron as emocións. E iso foi o que nos... Bueno, vou falar máis seguido. As emocións, sobre todo o sentimento de humillación e a rabia. Pero foi unha oportunidade tamén. Foi unha oportunidade para un país absolutamente asfixiado, sometido, a través da figura de Fraga, do control absoluto, unha asfixia da información, da opinión, o castigo ás disidencias, absoluto, e tamén coa complicidade do goberno de Madrid, que naquela altura de Felipe González, que era quen, a través con Francisco Vázquez, tiña unha entente. Galicia estaba atrapada nun cárcere político e social asfixiante, absoluto. A sociedade galega vivía así, e isto foi unha oportunidade, entre outras cousas. Este desastre foi tamén unha oportunidade. Por lo tanto, non estamos a falar de
de unha crise ecolóxica, sen máis, e dunha resposta a un problema ecolóxico sen máis. Foi unha resposta comunitaria dunha comunidade humana, foi unha resposta nacional. E non ten nada que ver nin con 15M, nin con la Puerta del Sol, nin con nada. Isto foi unha resposta dun país que reaccionou en determinado momento e precisamente reaccionou cunha forza, cunha capacidade de resistencia como un resorte porque o necesitaba. Eu vivino dun modo ao meu aire e cunha certa distancia conseguín conservarme a salvo da emotividade que logo perdín. Pero nos primeiros 2 meses eu vivino dun modo en paralelo e non me incorporei realmente á dinámica da plataforma ata un par de meses. E movínme en paralelo por outro lugar. A min encargoume a La Vanguardia unha reportaxe, eu estaba de viaxe, un encontro de escritores en Valladolid, e dime se a chegar a casa, era un domingo, se podía facer unha reportaxe sobre o que estaba a acontecer. Eu non tiña interés ningún, realmente, costoume aceptalo, porque era outro naufraxio, outra desgracia, dun país de desgracias, e non me animaba nada. Mais cheguei a Muxía e vin aquela cousa. Mollei no chapapote a libreta e dixen, isto vou no contar. E iso foi o que me dediquei nos seguintes meses. Empecé a contar nunha serie de crónicas en La Vanguardia, estou eternamente agradecido a La Vanguardia que trasladou as crónicas, incluso algunha delas, dirixida ao rei, titulada Majestad, os gallegos, a primeira páxina. A Vanguardia tivo presións desde o goberno daquela, presións fortes, e, sin embargo, aguantou. Eu estaba ao tanto, preocupado, porque, efectivamente, as crónicas estaban sendo... A min dixo o delegado da CNN en España, dixome, mira, Suso, as túas crónicas en La Vanguardia era o primeiro que buscábamos na redacción, para saber como estaba a situación. E o mesmo era a pauta que tiñan tamén, según me contaron despois, no Washington Post, o mesmo foron traducidos en Italia e en Francia. De modo que estaban facendo moito dano, ata o punto de que recibín eu personalmente tamén por escrito algunha correspondencia desde a Moncloa. Hoxe en día, iso non ocorrería probablemente. Hoxe en día, bueno, en fin, o sistema de medios de comunicación español hoxe en día, desde aquela, foi a peor. Iso tamén habría que ver o contexto das cousas. Isto foi unha oportunidade para un país, pero tamén foi unha oportunidade tamén para os artistas e tamén para que o país soubese para que valen os artistas, para que valen os poetas, porque valiron naquela ocasión. Tamén me interesaría situar, para ter honradez, para non ser infantiles con nós mesmos e para ter honradez intelectual, situar cal foi o papel do movimento e cal foi o papel dos partidos, porque disto non se fala. E se obviamos iso, non nos tratamos a nós mesmos con respeto, como adultos. Falabas, Manolo, do Xurelo. O Xurelo foi unha iniciativa dun partido chamado Esquerda Galega. Existen os partidos. Existía un partido que se chamaba Esquerda Galega. Eu era militante de Esquerda Galega. Eu fui quen lle levei o talón ao patrón do barco, porque o contratamos nós. Porque foi un partido galego, porque había partidos galegos, que tomaron iso como un desafío. E houve compañeiros e compañeras que efectivamente se deitaron diante das vías do tren para cortar o tránsito aos trens que levaban en Rotterdam, que levaban a mercadoría venenosa. É dicir, isto foi unha acción política dun partido político galego. E isto é no que ter en conta. E a resposta cidadán veu porque primeiro había iso. Se non hai ese resorte, non hai nada. Estás indefenso. Se non tes forzas políticas propias. Isto hai no que saber. E o mesmo aconteceu con Nunca Máis. Nunca Máis foi maravilloso, todo. Foi un magma, foi unha marea verdadeira, humana, maravillosa. Pero se non houvese o BNG, entón non existiría. E hai no que decir. Igual que tivemos o apoio do PSOE tamén no seu momento. Pero foi a BNG quen chamou as organizacións e as convocou na súa sede. E dai saiu a plataforma, a bandeira e todo o demais. E o seu apoio, é dicir, porque houve partidos galegos que nos apoyaron e que estaban detrás, e que souberon estar moi ben no seu lugar. Aínda que logo soñasen con rentabilizar, evidentemente, o seu traballo, e non foi así.
porque a vida como é dura, e este país é duro, e a nosa situación histórica é dura. Pero hai que recoñecelo, porque senón non tería ocorrido nunca máis, e teríamos sido forzas dispersas e non teríamos tido a capacidade de organizarnos. E a partir de aí, sí, desencadenouse un movimento maravilloso, que convocou e sacou de nós o millor de cada un de nós. Nunca fomos a resposta que demos reforzou o noso sentimento comunitario, a nosa conciencia comunitaria como país, reforzounos individualmente como cidadáns, porque o que vivimos foi que non tiñamos Estado, os galegos. Había un Estado e non era noso. Mesmo o Estado estaba contra a nosa. E tuvemos que experimentar como facer as mañas para saltarnos o muro que nos quixeron facer un muro de información para encerrarnos. Literalmente, aquel goberno e o Estado o que designou foi unha política de imos encerrar isto. Non existe o que está a ocorrer ali. E temos que comer nós. Tamén desencadenou unha conciencia de terra e de mar. Unha conciencia reforzou a conciencia de que o lazo que tiñamos non só unha comunidade humana con nós, sino tamén co propio país físicamente. E xa para rematar, porque senón isto vai a máis, vou empeorar. Houve un movimento, efectivamente, chegamos a crear un folclore, chegastes a crear un folclore, porque cada un fixo que quixo, na súa casa, nas rúas, cada un fixo que quixo. Creouse e configurouse un folclore. Quizás o momento máis maravilloso foi os meniños, a cadea de meniños. Pero houve un momento final que tamén fala tamén desta dialéctica entre o movimento, todos nós, e os partidos, e en que finalmente, Uxía, ti lembras perfectamente que se deliberou sobre que facer. Había que continuar nunca máis como un movimento, como unha organización autónoma? Debía entrar na política ou non? E finalmente esa idea desbotouse e penso que foi acertada. Non estaba na súa natureza. Acabaría sendo desvirtuada. Acabaríamos creando unha organización como hai outras e acabaríamos tendo un carácter semellante. Éramos un movimento que foi un froito dunha altura histórica maravillosa. Vivimos unha crise nacional que nos nacionalizou, que nos deu unha conciencia, ainda que se exprese cada un a súa maneira. Non sei que decir. Tamén, unha cousa que é importante, porque nós, por non termos Estado, e por non termos un espazo político propio, dono de nós, non somos capaces de crear de formular a nosa historia, a nosa memoria, e acaban a facendo os demais. Eu xa tiño visto non hai moitos anos como falaban de que con el movimiento contra la guerra comenzou a participación de los intelectuales. De eso nada. Nós fixemos, salvo que nós non nos consideren españois, cousa que seguramente é certa. Pero entonces o que ocorre é que nós aquí o que fixemos todo iso e máis. Aquí implicaron desde o primeiro momento os artistas, os intelectuais que os soubese. Creouse esa movilización. E utilizamos, ademais, os medios de organización en rede que despois, que naquele momento naquela altura non eran posibles. Pero había un portal que era Vieiros que foi moi útil. Unha persoa de Vieiros estivo na miña casa, o Federico Pérez, Fede. Estivo na miña casa sentado diante do meu Maquintos e recollendo asinaturas que chegaban dunha carta para recoller firmas por todo o mundo, asinaturas por todo o mundo que emitín. E desde ali estaba el sentado e baixando as cousas. É dicir, utilizamos a rede, utilizamos internet na medida en que era posible naquele momento. E utilizamos os teléfonos móviles. A través de SMS fixemos todo tipo de convocatorias piratas, urxentes, rápidas. Fomos maravillosos. Fomos un país maravilloso. Bueno, gracias aos catro, e como falábamos ao principio, a idea é que se alguén quere intervir tamén nesta palestra, a palestra é de todas e de todos, o sea que adiante. Xurxo, xa nos
somos ese país maravilloso. Somos. Hai momentos. Todos temos momentos. Hai días. Hai días. Hai moito que facer. Isto é o comezo. Hai moito que facer. Memoria é importantísima, memoria. A memoria ten que ter, esta memoria para os homens, como dices ti, os meniños que veñan aquí, que lembren todo isto, para os netos. Grazas por todo o que fixeches. Eu recordo o día que a manifestación en Madrid, que ese día, o día despois, fun ao que era daquela en Canal Plus. E fóramos ti máis eu. Sí, sí. Preguntei ao presentador daquela e lle dixen: vos esperabades isto dos galegos? Tiñades esta idea? E efectivamente, dixen, non. Porque fomos todo ese sentimento de somos minifundistas, somos pequeniños, non tenemos non sei que nos pasa. Todo iso, diso non existía naquele momento. E chegamos ali ou a calquera sitio onde chegábamos e rachábamos a pana. Sin medo. Ben, eu quería, non sei se hai alguna interrupción, espero. Quería falar un poquinho. A mí me gustaría facer unha pregunta a Felipe. En particular non a teño nada clara e lo que citou ao principio da tua presentación e saber se hoxe en día consideras que a situación que hai no noso país con respecto a unha catástrofe deste estilo a nivel de medios, xa non me refiro a nivel de resposta do goberno que temos, sino a nivel de medios, como estamos con respecto do 2002, se mellorou algo, se máis ou menos a situación é a mesma, se é certo que xa non hai petroleiros con monocascos, ou se que os hai. Vamos a ver, evidentemente a situación en medios, o sea, no 2002 non había medios, pero actualmente quizá haxa demais. Vamos a ver, seguramente algún me quere cortar o cuello por decir eso, pero ante unha catástrofe todos os medios son insuficientes. O que pretender que un Estado solo poda facerlle frente a un gran incidente de contaminación é incerto. Oxe, cos medios que ten salvamento marítimo, tiña, pois, creo que eran tres remolcadores, ahora ten 14. Ahora hai 11 helicópteros, 3 avións, o sea, medios hai. A outra cuestión, no Prestige non só foi un problema de medios, eu creo que o problema foron as decisións. E o que é peor, o sea, o feito de decir as mesmas persoas que tomaron as decisións que digan que nun accidente do mesmo tipo farían o mesmo. Iso é o grave. Que problema podríamos ter hoxe? A mí me gustaría ter unha persona pois como o SOS Rep de Estados Unidos, o que lle chaman o Secretary of State Representative, o representante do secretario de Estado, o sea, o representante do ministro, o sea, un técnico que ele é o que ten que asumir a responsabilidade. E o barco se leva a Fisterra e aí non hai políticos como un informe do CEDES que decía es que si llevan el barco a un puerto, pues los pesqueros podrían cerrar el puerto, el alcalde se opondría. No, el alcalde, eu poño aí o barco, pero os danos que se fagan, por certos, os pescadores ou que sexa mariscadores e os van a cobrar ben, o sea, se te vai a poñer pois o diñeiro que sexa necesario. Ola, en medios eu creo que estamos ben, a nivel dos países de Europa. A cuestión é logo como se decide, eso realmente sería o problema. Logo tamén hai que dicir unha cousa, vamos, porque non falamos nada dos voluntarios, por exemplo. O gran éxito da loita contra a contaminación, a recollida do petróleo,
foron os mariscadores e pescadores, porque eles recolleron unhas 36.000 toneladas de chapapote, mentras os barcos anticontaminación recolleron unhas 17.000. O sea, xa non falo dos voluntarios do que se recolleu por parte dos voluntarios, que é impresionante. O sea que, ante un incidente deste, sobre todo se é fuel, o sea, se é unha carga persistente, non é o mismo. Por exemplo, se fora un barco que levara gasolina, o mellor a decisión de afastar o barco hacia o mar, non con rumbo noroeste, senón con rumbo sur, o sea, non sur para non meterlle o problema a Portugal, pero con rumbo suroeste a aguas máis tranquilas, podía ser unha decisión válida, porque é unha carga que se evapora rapidamente, prácticamente non vai a chegar á costa, non? Pero un fuel persistente nas condicións de inverno aquí, con ventos de componente suroestes, oestes e noroestes, sempre vai a chegar á costa. Por iso, por que o levan hacia Groenlandia? A ver se rompe no medio do mar, é moi afastado da costa, e o problema o largan a Inglaterra e Francia. Ola, eles protestan porque tamén a lei das Nacións Unidas sobre o dereito do mar di que non se lle pode trasladar unha contaminación, nin convertila en outra, nin pasarlle a bola a outro. Por que a Marina portuguesa lle fixo desviar o rumbo cando xa iba con rumbo sur? Porque non querían que pasara polas súas aguas. Estaban no seu dereito de facer eso. Ola, a mellor decisión era levar un barco en lugar abrigado, facer unha operación de trasiego da carga ou evaluar a situación. É que iso non se fixo. O sea, non se avaliou a situación. A orden xa se dou o día 13, remolcarlo hasta que se hunda. Esa é a orden de López Sors, e esa orden non variou en ningún momento. Sí, mañán volva a pasar, eu penso que mañán pasa outra vez, ou volva a pasar dentro de 5 días, con todo o respeto que usted é o técnico, que pasa absolutamente igual. Haya medios, haya helicópteros, haya barcos, aquí, e vai, por desgracia, vai a volver a pasar. Non foi o último, non vai ser o último. Por moitos medios que haya, o que falla aquí somos políticos, non somos... Sí, por eso te digo, as decisións. As decisións políticas é o que falla aquí. Aquí vai a volver a pasar e pasaría o mesmo. Sea a ría da Coruña, sea a ría de Ferrol, sea na ría que sea, aquí pasa o mesmo. Aquí non houve bondade de solucionar o problema. Pero me falas de Mallán. Mallán non dixo nunca que non se puxera o barco en unha zona abrigada, senón todo o contrario. O que dixo Mallán é que... No, digo que mañán volva a pasar. Entendinche Mallán. Entendinche Mallán, que era capitán, amigo meu, e fui un dos que fixo... Vale, perdona. Ben, eu penso que o que pasou claramente co Estado agravou, non? Sí, agravou, o Estado, claro. Os que representaban aí o Estado, que había unha parella, para empezar, que era de Mariano e Arsenio Fernández de Mesa, que me recordaban iso que se decía dos policías en Argentina, por que van juntos estos dos intelectuales, non? Porque un sabe escribir e o outro sabe ler, non? Entón, tiñamos esa sensación. Pero ben, aquí nese intre, eu penso que o que confluiu e que importante, non? Porque nestes días lembramos a Rosa Luxemburgo. Rosa Luxemburgo falaba de socialismo ou barbarie, que me parece que está ben planteado. Pero eu penso que hoxe en día hai que falar con máis precisión de ecosocialismo ou barbarie, non? E o que fixo, o que sucedeu aquí, que como que confluiu nun momento determinado todas as metáforas. Evidentemente, houberan moitos máis catástrofes antes, pero non do Prestige ate polo nome do barco, non? Prestige, non? Confluen aí todas as metáforas, non? E que é un capitalismo depredador, salvaxe, que non importa as condicións en que o abaratamento humano das tripulacións, pero, ademais, o concepto de poder, non? Un poder que, como se demostrou aquí, en vez de escoitar ao povo, era hostil contra o seu propio povo. E aí matizar unha cuestión, non? Porque parece que todo pasou, houve un movimento, que non houve, digamos, resposta. Claro que houve unha hostilidade, non?
e citáronse algunhas cousas aquí de aparecer en primeiras páxinas. Hai que lembrar que o día 17 de xaneiro do 2003, estamos a falar de que a primeira gran mobilización é o 1 de Nadal, aínda que empezou a haber movimentos, eu lembro que a parte do Bloque, os sindicatos xuntaros aquí en Coruña, era un run de moita xente que por sorte confluíron e liberáronse, non houve unha actitude de facción, non? Como pasou con a Esquerda Galega. A Esquerda Galega convidou a asociacións ecologistas, sabes, Suso, era, como ben sabes, era unha fixo daquela expedición algo plural, algo diverso. Houve esa visión, non? Despois, noutro tempo, non houve esa visión, non? Entón, o 17 de xaneiro do 2003, o goberno da orde, o fiscal xeral do Estado, Jesús Cardenal, o goberno de Aznar, da orde de que se investigue, que se abra unha investigación con Nunca Máis. E, ao mesmo tempo, Mans Unidas, que é o sermolo, de algún xeito, como sabedes, deste monstro que anda ahora por aí, presentan unha denuncia na Audiencia Nacional. Manos limpas. Manos limpas, que dicen? Manos Unidas. Manos Unidas, caralho. Manos limpas. Perdón, Manos Unidas. Manos limpas que tamén manda carallo. Sabimos como estaban de limpas, non? Presenta unha denuncia na Audiencia Nacional, que é admitida, en principio, na Audiencia Nacional, como se fóramos terroristas, tal cual. No periódico A Razón, na ABC, aparecemos o día ese en que se presenta a denuncia a orden ao fiscal xeral do Estado. Aparecen capas na que aparecen unha serie de rostros, entre eles algúns dos que estamos aquí, e despois dentro unha especie de se busca, non? De guante tal, dicindo unhas burradas tremendas, e no telexornal de pola noite aparece Mariano Rajoy enunciando esta orde, e a continuación tamén van circulando as nosas caras. Eu estaba nun bar, recordo que de repente vémonos ali mirando, estábamos no bar e dicir, carallo, saímos de primeira noticia na televisión, non? Pero máis ou menos dicindo que se daba orden de buscársenos, non? Bueno, hai unha suiza, Teresa Palacios, que por sorte, 3 meses despois, arquiva a querela na Audiencia Nacional. O que quero dicir con isto é que nestos momentos, neste tempo, posiblemente nós estaríamos procesados por sedición e secado de rebelión. E non digo ninguna tontería. Porque sabemos como foi evolucionando a legislación, como foron reprimindo toda a lei Mordaza, en que tal. Despois, outra cousa, remato, pareceme importante a cuestión de que efecto tivo Nunca Máis. Todos sabedes que parte, casi hai unha convención, non, creada, de que movéronse o que pida a xente, a ver se ven outro Prestige e tal. Todas estas fake news, non? Que duran tanto tempo e que son evidentemente creadas polo poder, non? Como converter, como se fixo Muxía, no que se chama aldea potenquiana, non? A aldea potenquiana, como sabedes, no tempo do zar, pois o que facían era elexir un lugar moi pobre, puñanlle un decorado de cartón pedra arredor, vestían a xente moi ben, con traxes folclóricos, dabanlle ese día moita comida, e cando pasaba o zar, dicía, pero como vive mi pueblo? Estos campesinos viven como Dios, viven mellor que a mí, non? Iso foi a técnica, algo que está estudiado, o que fixeron con Muxía, a aldea potenquiana, non? Que convertela no escaparate, que todo o mundo acabou falando de Muxía, e cando chegaron as eleccións municipais, dixo, o de Muxía, eu estaba en Madrid na Feira do Libro, empeza a vir un detrás do outro, dicir, ora, pero que pasou en Muxía? Dicía, joder, que pasa con Muxía? Dicía eu, de repente Muxía, non? Ata que hubo que levantarse ali nunha cadeira e dicir, señor, seguimos a explicar o de Muxía, non? Porque resulta que todas as cidades e tal, houbera un cambio político bastante grande, E Aznar e Fraga coinciden nas súas memorias, ti lo sabes ben, Suso, porque hasta pon nomes, que tambaleouse, cando empezou a banearse o seu poder absoluto nos dous casos, foi con Nunca Máis. E iso está nas memorias de Aznar, está nas memorias de Fraga. E mesmo citan a dous señores aí, non? Como demos do asunto, non? Entón, hai que decir que a consecuencia,
falando en termos políticos, eso de que non pasou nada, a consecuencia do nunca máis foi que Fraga, ese neofranquista, fora derrotado democráticamente en Galicia. Votámoslo fora cos votos, coas urnas. E iso pasou no 2005. E pasou por nunca máis. Entón, cando se diga que non pasou nada, e que non serviu para nada, outra cousa é o que fixeron despois con iso. Que aí sí podemos espallarnos, é cando empezan a funcionar as faccións, non? Pero ben que puideron, ben que podíamos estar agora noutra situación, non? Eu teño unha pregunta, un comentario pequeniño, claro. Non ten importancia, é unha curiosidade. Primeiro, o comentario é que o Prestige nunca máis foi a ocasión de comprobar que hai galegos para todo, non? Tamén o patrón maior de Callón enamorándose de Nina Morga en aquela gala benéfica de televisión. 10 anos antes pasou o do Mar Exeo. E o petróleo entrou por as rías, entrou na ría de Ferrol como perico pola súa casa, sin que ninguén lle pusera freno. No porto de Mugardos se collía o petróleo cunha excavadora desde o peirado, desde o bordo do peirado. E a Coaz que dixo que non había problema co incendio e o fume aquel negro, porque iba para a zona deshabitada, pero non habitada era. A pregunta é unha que non ten importancia, pero daquela xa había nunca máis. Entón, esa consigna, por lo menos como consigna, en movilizacións na Coruña. E esa pregunta, se o lema como consigna, incluso non sei se como nome da plataforma que 10 anos antes loitaba contra a contaminación do mar Exeo. Sí, existiu. Bueno, sí, existiu. Fundamentalmente eran mulleres mariscadoras. E había esa pancarta, non había bandeira, que foi deseñada por Torné, hai que decirlo. Non había a bandeira, pero sí había ese embrión. Tal, o que pasa que foi máis arrinconado rapidamente, digamos, non tivo esa... Pasa que tamén o Mar Exeo, a trascendencia foi moito menos, a contaminación afectou o Golfo Ártabro, pero no Prestige estamos falando de 2.980 kilómetros de costa afectada. Estamos falando de máis de 1.000 playas afectadas. Estamos falando de entre 130 e 300.000 aves mariñas mortas. Estamos falando de unha área impresionante de fuel no fondos mariños. Entonces, claro, eso afectou a toda Galicia, pero non só afectou a Galicia, afectou a toda España, afectou a Portugal e afectou a Francia, non? Falando precisamente de eso, das cargas persistentes, eu, por exemplo, no informe, pois poño exemplos de que a maior distancia da costa, o abano é moito maior. Polo tanto, a longitude de costa contaminada é maior. E poño exemplos, pois no 99, un barco Volgonev, pois a distancia a costa unha milla e a longitude de costa afectada foron 5 kilómetros. Unha gabarra en Puerto Rico, Morris J. Berman, tamén a unha milla afectou a 10 kilómetros. O Baltic Carrier no Báltico, a 16 millas da costa, afectou a 50 kilómetros. O Tanio, en Francia, 30 millas e afectou a 200 kilómetros. O Erika, a 45 millas da costa, afectoulle a 400 kilómetros. Vamos ao Nakozka, en Japón, a 60 millas, 1.100 kilómetros. Nos, un paseo ao longo de toda Galicia, pois casi 3.000 kilómetros. E iso son feitos que son contrastados, vamos, que non naide os pode discutir. E iso precisamente é o que decíamos, canto máis se afaste o barco, o abano
da contaminación vai a ser moito maior. Gustaríame recordar que a acusación da Fiscalía era por apropiarse de diñeiro. Sí, é verdade. Sí. Cando diñeiro que levamos dado. Recordo que Manuel recibira un premio por un artigo ou así, que se premiara de Huelva. En Cádiz. En Cádiz. E dera o diñeiro para a plataforma. Sí. E eu, os dereitos do libro, onde recollín a reportaxe todas, 1 millón de pesetas daquela, dividinos a mitade para nunca máis e a mitade mal fixen eu para as cofradías. Non tería, ahora daría todo para nunca máis. Pero quero dicir que a burla maior foi que a xente que estaba dando a cara, dando as súas horas, o seu traballo, e todo iso, e dando o seu diñeiro, os seus gastos, que fora a acusación o máis vil, por apropiación do diñeiro dos mariñeiros. Dos mariñeiros, sí. Que huevos, falando mal e pronto. Que cinismo, que noxo. Que estado de mierda, falando mal e pronto. Non mellorou nada. Xa era así. Pasou algo moi importante falando das palabras coa cuestión seguridade, seguranza. Porque era un tempo que se estaba a falar moito xa das intervencións militares, houbera a Primeira Guerra do Golfo e todo eso. Entón, toda a palabra seguridade, aquí cando decimos seguridade, aparte dos anuncios de Securitas Directa, eu estou a piques de tirarme ao mar cada vez que escoito, pois a seguridade sempre significa iso, seguridade no sentido bélico, sentido de armamento, sentido de... E penso que aí tamén foi moi importante situar a cuestión da seguridade, da seguranza dunha poboación, ver que nós, aquí en Europa, estábamos en primeira liña de risco. En primeira liña de risco. E que a seguridade non era a seguridade de ter moitos avións militares, non? A seguridade era outra cousa, non? Tiña que ver co benestar da xente, tiña que ver co... Neste sentido, sí, que hai moitas capas dentro da historia de Nunca Máis que penso que son efectivamente do máis emotivo foi aquela cadea humana de escolares que eu penso que é algo inédito, non houve ninguna protesta ecolóxica no mundo que tivera esa dimensión xunto coas outras manifestacións, nunca se moveu tanta xente. Entón, claro, non é cuestión de libro de récords, é de dicir, pero esta é a nosa memoria, estes son os nosos recursos, son recursos esas loitas, non? Entón, a min comeme os demos ás veces cando ven, non, esa prédica, esa especie de lousa, de negra sombra que che botan en riba, de que este é un país que non hai maneira de movelo, petrificado, é máis que conservador, non? Entón, hai que ven en riba outra enxurrada de merda, non? Coas convocatorias que se achegan e todo iso. Eu penso que non debemos deixarnos esmagar por contasiar por esa sensación de derrota, non? Esa especie de virus que nos meteron, non? E iso é verdade, porque eses nenos e esas nenas desa cadea humana, nalgúna desas mesas redondas nas que eu tive a oportunidade de estar, por exemplo, no 15 aniversario, creo que era, moitas nenas e moitos nenos estaban ali. E esa semente está ali, probablemente en Liñeira, cantos anos tes? Poucos, non? Bueno, un dos responsables tamén de recopilar todo ese material de Burla Negra, un rapaz moi novo, por lo tanto, esa semente está aí, e nese sentido, preguntaba por ti, digo que cantos anos tes? Bueno, xa nos vimos algunha vez, non mintas.
Non, que é sorprendente, non? Que tamén parta da xente máis nova, pois, recopilar ese material e evidentemente non é só un traballo material, sino que quere dicir moitas cousas, non? E que esa semente está aí e probablemente todo este material que nos fixo revivir tantas cousas, non? Por suposto, a solidariedade do voluntariado, que foi abraiante. Eu lembro unhas cociñeiras catalanas que estaban en Carnota, que además tiña un grupo de rock, en Lira, exactamente. Sí, era sorprendente. A xente facía das máis diversas tarefas, pero a delas foi, en fin, eu lembroas porque como tantas persoas, non? Por lo tanto, iso está aí, e esa semente está no corazón das persoas que ou non naceran ou eran pequenas e participaron na cadea humana, ou os seus pais ou as súas nais lle contaron, en fin, está na nosa historia. Por lo tanto, Suso, que é moi escéptico, eu non sei se peco de optimista, pero eu penso que iso está aí e nos abriga, o dicía Manolo naqueles tempos, o paraugas de nunca máis, de algún xeito, non? E a percepción de que iso está aí e se pode facer, non? Xa non digamos toda a repercusión artística que tivo e a cantidade de material poético, cinematográfico, musical, etcétera, etcétera. Iso dunha dimensión que realmente esta mostra serve un pouco para iso tamén. E a que en Santiago, cando se inaugura? Como? O martes 29 inauguramos. O martes 29 no auditorio... Na Igrexa da Universidade. Bueno, pois, non sei, quedades tamén invitados e invitados, non? Pero sí, eu creo firmemente niso, non? E evidentemente na posición política tamén das persoas e no sentido crítico que teñan, que me parece fundamental, non? É dicir, non tragar o que os medios de comunicación nos contan sen máis, ter máis capacidade analítica, todo iso ven de aí, penso eu, ou polo menos no meu caso acentuouse moito esa capacidade crítica e tamén, evidentemente, o comentaba Suso antes, a complicidade e o botar a andar de algúns grupos políticos que tiñan ademais esa capacidade organizativa casi como un exército, non? E mandar os autobuses e facer as pancartas. Nós non tiñamos moita experiencia, pero sí a forza e a necesidade de contalo, que foi o que particularmente a mí me levou a facelo, que entrei co corazón, realmente sen pararme a pensar nin nas consecuencias, que en moitos casos foi o veto absoluto na televisión pública e na radio, etcétera, e cousas que agora mesmo eu penso que, efectivamente, o comentaba antes, estaríamos na cadea probablemente, non? Pero tivo unhas consecuencias, pero eu penso que eu non sinto que eu tivese feito nada especial, simplemente o que cada quen fixo o seu xeito e no seu e desde a súa percepción e o comité xurídico e o comité de xente da educación que estaba ali, Area Negra creo que se chamaba, en fin, un montón de... Sí que fuches especial, Uxía. Sí, porque fomos todos especiais. É verdade, fixemos cousas especiais. E unha experiencia curiosa que a viviu moitísima xente, pero que desde logo tamén, a mellor, quen tivo máis rol, pois viviu máis intensamente, pero viviu moita xente, é dicir, no nome de Nunca Máis. O bonito de Nunca Máis foi que houbo que nos deu os medios, porque había organizacións políticas galegas, efectivamente, e o apoio do PSOE. Pero logo, a partir de aí, cada quen fixo o que quixo. E falaba de Nunca Máis calquera.
É que isto é así. É verdade. A min preguntábame, que opinan ustedes? Pois, e falaba o nome de Nunca Máis. E a mí ninguén me dera o título de nada, ninguén. Pero falaba o nome de Nunca Máis todo o mundo. É dicir, foi maravilloso. No, o que pasa é que hai un estado, penso que unha especie de estado de gracia. E de empoderamento. E de empoderamento. E de que éramos todos. Claro. É dicir, éramos todos donos. Eso é moi importante. Porque, efectivamente, quero dicir, eu reivindico o papel das organizacións. Sin eso non tería habido. Pero, ao mesmo tempo, o maravilloso foi que todos nos fixemos donos. Claro. Todos. Sí, porque había a capacidade de escoita tamén, non? Entón, iso é fundamental, non? Por iso mesmo que comentas de que todo o mundo podía dicir algo. Eu lembro con especial emoción tamén unha manifestación na Costa da Morte pero que foi increíble. Claro, estamos a falar de unhas participacións de que estaba toda a xente das vilas ali, das aldeas, se baixaba ali en Cee, que viñera toda a Fisterra, viñeran tal. E a parte principal das intervencións foron poemas. E había algún poema, e mira que a mí me gusta o poema oscuro, me gusta moito a oscuridade poética, non? Así, porque sempre en contas vas buscando o segredo, non? Aí había algún poema que dicías, carallo, pero que quería decir? E a xente escoitaba con moito máis respeto que os curas, non? Porque había realmente unha relación, digamos, iso de reificación, de encantamento, de que a xente quería escoitar, e nese momento entendía todo o mundo. Ao mellor agora vas co mesmo poema e non entendes, pero nese momento sí que entendías o que estaba a decirse ali, a pasar ali coas palabras, non? Sí que hai momentos digamos, de iluminación, non? Iluminación tamén colectiva, pero iso é porque funciona moito máis a pulsión do desexo, non? O crear un espazo erótico, un país como Eros, que non un país como Destructor, non? Un país no que, como na caricatura de Castelao, o problema que temos aquí é que cada un quere ser cacique, non? Hai esa caricatura, eu penso que hai a outra parte, non? Hai moita axuda mutua tamén, pero tamén hai ese outro lado, non? Eu que lembro... E o humor, perdón, Sí. creo que tamén foi fundamental, non? Porque un arma que molesta moitísimo o poder, normalmente, e se utilizou, eu lembro a xente de Chévere activamente, e, bueno, por suposto, dos artistas plásticos, e da fotografía que plasmou todo, ¿no? Todo isto que estamos vendo aquí é fundamental, pero o humor é un arma poderosísima, ¿no? Bueno, Manolo Lourenzo vestido de bispo, aquí nos Santos Inocentes, co hisopo, non? Botando todos o... Perdón. Unha pregunta que non che respondín antes que me lembro ahora é o doble casco. Me preguntaches, doble casco, vale. Curiosidades, pero... Doble, hoxe, os barcos, todos os petroleiros... Perdón, Felipe, perdón para ese tipo de pregunta técnica. No, que en realidad a solución non é o doble casco... Exactamente, o sea, o que quero dicirte é... Como ainda estamos nesta, bueno, vou a deixar en que unha curiosidade. O petróleo estáse esgotando cada vez máis e habrá que ir a outras solucións, evidentemente. Pero o doble casco non é unha panacea. Vamos a ver, o Marexe ou a Egean sí non era doble casco, pero sí tiña doble fondo. O sea que debaixo da carga tiña os tanques de lastre. Era un ovo, o sea, era un barco que podía levar tanto cargas secas, o sea, podía levar grano, carbón, mineral de ferro, que sea como que podía levar petróleo. E ante unha colisión ou unha varada violenta, o doble casco non fai nada. Ao contrario, posiblemente ainda verta máis. Pero hoxe non se fala, ou había que falar, por exemplo, para ir a Alaska, xa non é só doble casco na compañía. Eu, ademais, fui un capitán do primeiro barco doble casco do mundo. Despois da OPA 90, da Oil Pollution Act dos Estados Unidos, eu estaba nunha compañía americana, Conoco Shipping, que hoxe ConocoPhillips, unha multinacional, e
a raíz do accidente do Exxon Valdez en 1989, pois foi a compañía que fixo os primeiros barcos doble cascos. E eu estuve de capitán precisamente no Patriot, que foi o primeiro barco desa compañía. Para ir a Alaska hai que ter doble hélice e doble máquina e doble timón. O sea, se te falla unha máquina, pois tes a outra. O a ella en sí foi un problema de potencia. O ella colleulle o chubasco no mesmo momento en que tiña que dar a volta para enfilar hacia a torre, hacia a mera, non? Como xa viña con pouca máquina porque tiña que coller o práctico, pois, claro, un barco para aumentar a velocidade de 5 nudos a 12 nudos levalle moito tempo. E, polo tanto, non tuvo a forza suficiente con a máquina para poder evolucionar e evitar encallar. Se tuvera doble máquina, houbera podido librarse. Por lo tanto, ese é outro paso máis o que habría que ir. Doble máquina, doble hélice e doble timón. E que con unha das máquinas, únicamente unha funcionando, que poida navegar non a toda velocidade, pero sí a mitade da velocidade, polo menos. Eu estou rindo porque acórdome destas cousas que tuvemos que estudiar naqueles días. Que se doble casco, que se as rutas marítimas, que se todo aquilo. E o máis emocionante para min, das cousas máis emocionantes, foi todo emocionante, foi unha catarse de emocións e de reflexión práctica, e a reflexión unida á emoción, que como verdadeiramente se iluminan as cousas, pois foi en Bruselas, no Parlamento Europeo. No Parlamento Europeo, da man de Camilo Nogueira, e gracias tamén ao apoio que lle deu tamén un eurodiputado do PSOE, e gracias a Camilo, eurodiputado do BNG naquela altura, ali estivemos. Lembro as mariscadoras, e lembro ao patrón de pesca, aos patróns de pesca, e lembro aquela xente falando destas cousas. Cando falo de empoderamento, eu tivera experiencia sindical anteriormente, entón non tiña unha visión mítica da xente traballadora, sendo como son universitario, claro, de outro ambiente. Pero realmente, naquele momento, aquela xente emocionoume, foi maravillosa. Foi maravilloso ver a mariscadoras con toda naturalidade falando con comisarios europeos, con eurodeputados europeos de distintos países. Era a nosa xente. Que orgullo me daba aquilo. Era a nosa xente. Por iso digo que isto é noso. Nunca máis é noso. Non ten nada que ver con unha secuencia de nada. Isto foi unha catarse nacional e unha vivencia comunitaria. E individual, naturalmente. Bueno, se vos parece, son as 9:30, pode ser un momento para deixar esta palestra maravillosa aquí, agradecer de todo o corazón a presencia de Lucía Senlle, Manolo Rivas, Felipe Luzán, Xosé de Toro, e de todas e todos vos. Lembraros que o xoves que ven, o xoves 24, creo que 7:30, se non é esa hora e alguén sabe que me corrisa, 7:30, non? Hai unha mesa redonda no Salón de Plenos do Concello da Coruña co título de Nunca máis o fin do réxime Fraguián. Non me lembro ahora dos xornalistas que van a intervir ali, pero probablemente vai a ser un momento tamén moi interesante porque coincide a posta con na mesma data de aquel Consello de Ministros tan nefasto no centro que organizou no seu día Francisco Vázquez na nosa cidade. Sempre fai falta un traidor dentro. É unha mágoa que sexa así, pero sí. Gracias.